Encontrei seis pasaportes na garaxe do meu marido morto. Todos con o rosto dele. Todos con nomes diferentes. Estaba separando as coisas de Sergio 6 meses depois do funeral. Mañá de outono, luz fría entrando pela janela da garaxe. Cheiraba a óleo de motor e a memorias que non quería lembrar. Eu movía caixas pesadas, procurando espazo, procurando algo que justificase estar alí, socía sociña, tocando nos obxetos de un homen que pensaba coñecer. Atrás de unha prateleira antiga, encontrei un cofre. Cinza, pequeno, escondido. Nunca tiña visto aquilo antes. 35 anos de casamento e había un cofre que eu non coñecía. Tentei combinacións. A data do noso casamento. Os aniversarios dos fillos. Nada. Meu corazón comezou a acelerar. Ele deixaría unha xave en algún lugar? Depois lembrei. O número da carteiriña da fábrica dele, de 1985. O número que ele me fez decorar só por seguranza, Helena. O cofre abriu. Dentro, seis pasaportes brasileiros. Todos expirados, todos mostrando o rosto de Sergio. Os mesmos ollos, o mesmo queixo, mas cada un con un nome diferente. Sergio Silva, Miguel Santos, Daniel Oliveira, João Ferreira, Pedro Costa, Carlos Almeida. Meus dedos tremían en cuanto abría cada un. Enderezos diferentes, profesións diferentes. Un deles tiña un carimbo de Berlín Oriental, datado de 1989. Quen era meu marido? Ele era enxeñeiro, como sempre dice? Era criminoso? Un espión? Tiña ele realmente me amado? Ou todo tiña sido unha mentira montada con cuidado? Sentei no xaun da garaxe, cercada por seis nomes, seis vidas, un homen. Meu marido. Era 1987 e eu tiña 24 anos. Profesora de matemática en unha escola pública de São Paulo. As aulas de álgebra non me deixaban nen un minuto de paz. Era sempre un problema tras do outro. Depois tiña reunións de profesores, monótono demais. A sala dos profesores era meu refuxio, aquele lugar onde eu tomaba café e finxía que o mundo aínda facía sentido. Sergio veio consertar o aquecedor. Non era asín que as coisas acontecían en romances. Ele non entrou pela porta con violinos tocando. Entrou con uniforme de traballo, ferramenta na man, dicendo que había unha chamada de manutención. Eu o vi pela primeira vez en cuanto eu mexía azúcar no meu café. Ele estaba falando con o director no corredor. Você toma café? Foi a primeira coisa que ele disse, 3 dias depois, quando voltou para terminar o trabalho. Eu tinha 24 anos. Ele tinha 27. Havia algo nele que era diferente. Não era bonito no sentido óbvio, seus traços eram regulares, comuns até. Mas havia uma calma nele, uma forma de estar no mundo que parecia estar em paz consigo mesmo. Sim, eu respondi. Sempre. Começamos com encontros simples, cinema. Assistimos a um filme que não era muito bom, mas nós dois fingimos que tinha sido interessante. Caminhada no Parque Ibirapuera. Ele trouxe um livro de história que estava lendo e falou sobre a Segunda Guerra enquanto caminhávamos. Jantar em um restaurante italiano barato, pasta e vinho tinto, e ele perguntou sobre minha família enquanto me olhava de um jeito que fazia parecer que ele realmente se importava. Ele nunca pressionava, nunca tentava convencer-me de nada, apenas estava lá. Depois de 6 meses, ele pediu casamento. Não foi dramático. Nós estávamos em um café, bebendo cappuccino, e ele simplesmente disse: "Eu quero passar minha vida com você." Eu disse que sim. O casamento foi pequeno. Cartório, primavera de 1988. Do lado del, apenas o señor Cardoso, un colega que nunca máis vimos, e dois outros homens que non coñecemos ben. Do seu lado, miña mãe, meu pai, miña irmá. Depois un almoço simples en un restaurante que non custaba moito caro. Ninguén percebía o que había de errado con aquela cena. Ou, talvez eu apenas non quisese perceber. A vida de casada comezou devagar. Compramos unha casa pequenininha en un bairro da zona norte con a axuda dos meus pais. Sergio traballaba como enxeñeiro de fábrica industrial, un traballo que ele nunca explicaba moito ben. Eu continuaba ensinando matemática. Aos domingos facíamos almoço. Ele lía o xornal. Eu preparaba a comida. Era unha vida simples, rotineira, exactamente como eu imaginaba que a vida debería ser. Mas había coisas estrañas. Ele non tiña fotos de infancia. "Perdidas en un incendio", ele dicía con os ollos distantes. Seus pais tiñan morrido xovens, ele nunca daba detalles. Non tiña irmáns, neñuma familia con quen pudésemos estar en contacto. "Toda familia ten segredos", eu pensaba, "iso é normal". Ele nunca falaba sobre seu traballo. "Contratos clasificados", dicía ele, "você non entendería". Había ligações que ele recebía tarde da noite. Ele as atendía en outro cuarto, falando en susurros. Unha vez eu peguei o telefone accidentalmente. Un homen con sotaque nordestino preguntou por Miguel. Cando eu dixe que había engano, ele desligou sen responder. "Quen é Miguel?" eu preguntei. "Un colega", respondeu Sergio, con aquele sorriso que eu coñecía, o sorriso que significaba que a conversa había acabado. Eu non perguntei máis. André naceu en 1989. Ele tiña o rosto redondo e os ollos de Sergio. Aquele ollar calmo, como se entendese máis do mundo do que cualquier bebé debería entender. Depois veio Marina en 1992 e Lucas en 1995. Sergio era un pai maravilloso, paciente. Ensinaba xadrez a André cuando ele tiña 5 anos. Facía brinquedos de madeira para Marina. Brincaba con Lucas no xaún, sen nunca ficar irritado. Eu parei de traballar en tempo integral. Focaba nas crianzas. A vida era completa. Completa, e cheia de pequenas mentiras que eu escollía non cuestionar. As viaxes de traballo comezaran. "3 días", dicía ele, ás veces unha semana. Ele voltaba cansado, con cheiro de cigarro, embora nunca fumase cuando estaba en casa. Envelopes grosos de diñeiro aparecían periódicamente. "Bonus de proxecto", explicaba ele. Eu nunca pedía para ver os papeis. Unha vez, eu encontrei un celular escondido na garaxe. Non era o telefone normal dele. Cuando preguntei, ele dixe que era para emerxencias de traballo. Eu deixei pasar. Todo casamento ten espazos privados. Eu aínda acreditaba. Você non pode saber tudo sobre a persoa que você ama. Que ingenua eu era. Os anos 2000 foron suaves. Os fillos crecían. Sergio parecía estar ficando máis calmo, máis presente. Aínda había segredos. Un arquivo trancado na garaxe, ausencias ocasionais, mas a vida era boa. Éramos unha familia. Ele comezaba a falar sobre a aposentadoría. "Tal vez a xente mude para o litoral", dicía ele en cuanto asistíamos á televisión. "Recife, você gostaría?" Recife, seu lugar de nacimento, aparentemente. Embora ele nunca tivese falado sobre ela antes. Mas había algo na forma como ele pronunciaba un nome, como se fose unha palabra máxica, unha promesa de paz. "Claro", eu respondía. "Sería bonito". Nunca fomos a Recife. Os fillos estaban crecidos agora. André era enxeñeiro. Marina traballaba como enfermeira. Lucas estaba no marketing. Eles tiñan súas vidas. Sergio e eu estábamos envellecendo juntos. A paixão dos primeiros anos había virado conforto. Ele sabía como eu tomaba meu café. Eu sabía exactamente que tipo de piada o faría rir. Eu pensaba que coñecía meu marido. En 2020, Sergio foi diagnosticado con un problema cardíaco. Nada grave, dixeran os médicos. Apenas algo para monitorar. Mas por algunha razón, ele mudou depois diso. Ficou máis vacío, máis afetuoso, como si soubese que o tempo estaba acabando. "Sinto moito pelas mentiras", ele dise unha noite, en cuanto nós estábamos deitados na cama. Eu ri. "Que mentiras?" Ele non respondeu, apenas me pusou perto, e eu sentí seu corazón batendo contra meu peito. "Tudo ben", eu susurrei. "Está tudo ben." Mas eu sabía que non estaba. En janeiro de 2025, ele teve un infarto. Rápido, sen aviso. En casa, en cuanto eu preparaba café da mañá. Un momento el estaba lendo o xornal, e no próximo estaba caíndo no chão. O funeral foi pequeno. Apenas os fillos, algúns amigos, colegas de traballo que eu non coñecía ben. O señor Cardoso apareceu, ficou no fundo e saíu rápido. Eu o vi. Había algo en seu rosto que parecía triste, culpado até. "Quem é el?" perguntei a André depois. "Um colega antigo de papai", respondeu. "Ele trabalhou com papai antes de aposentar." Eu não sabia que Sérgio tinha colegas que eu não conhecia. Havia muito que eu não sabia. Os seis passaportes ficavam na mesa de cozinha durante semanas. Eu não conseguia dormir. Deixava-os ali, abertos, fechados, espalhados, como se pudessem me dizer algo diferente se eu os olhasse pelo ângulo correto. Não podiam. As noites eram as piores. Eu ficava acordada, imaginando. Ele era criminoso? Estava fugindo de algo? Era espião, como os filmes? Ele tinha matado alguém? Tinha roubado? Tinha uma outra família em algum lugar? As perguntas nunca paravam. Elas apenas ricocheteavam dentro da minha cabeça, cada vez mais rápido, cada vez mais agressivas. Meu casamento inteiro era uma mentira? Eu peguei meu telefone uma noite às 3 da manhã e googlei "passaportes falsos Brasil". Consegui resultados de crime, fraude, pessoas presas. Nenhum deles era Sérgio. Ou talvez fosse, apenas com outro nome. Que diferença fazia? Uma noite, 6 meses depois, liguei para André. "Há algo que você precisa saber", eu disse, e meu coração começou a bater rápido enquanto eu dirigia até sua casa. Domingo de manhã, a cozinha deles. André, Marina, Lucas, todos sentados ao redor da mesa. E eu colocava os seis passaportes na frente deles. Silêncio. "Meu Deus", disse Marina, e ela começou a chorar. André olhava para os nomes com aquele rosto concentrado de engenheiro, como se estivesse tentando resolver um problema. Lucas ficava vermelho. "Ele mentiu a vida inteira", Lucas praticamente gritava. "Para todos nós?" "Esperem", disse André. "Vamos procurar por esses nomes. Tem que haver uma explicação lógica. Talvez fossem falsos. Talvez papai tivesse cometido um crime quando era jovem e estava fugindo. Nós não sabíamos." Então começamos a procurar. Lucas encontrou um artigo de jornal. Folha de São Paulo, outubro de 1997. Engenheiro acusado de fraude industrial desaparece. Havia uma foto. Um homem mais jovem, mas claramente Sérgio. O artigo dizia que Miguel Santos, 35, está sendo procurado pela polícia em conexão com desvios de fundos em uma empresa de engenharia. Aproximadamente R$ 500 mil desapareceram. A polícia acredita que Santos fugiu. Nós olhamos para aquela foto por muito tempo. "Então, papai foi criminoso", disse Lucas com uma voz estranha. "Oh", disse Marina, quieto. "Ele estava executando uma operação para a polícia." "Ou ele era um espião", acrescentou André. Ninguém sabia qual era a verdade. Nós apenas sabíamos que havia muitas histórias possíveis e nenhuma delas tinha nosso pai no papel que sempre pensamos que ele tivesse. Procurei nos arquivos de Sérgio. Papéis antigos, cartas, coisas que ele tinha guardado. Em um livro de endereços de 1985, encontrei um número de telefone. M. Cardoso. Estava escrito ao lado dele. Eu liguei. Uma voz velha, cautelosa atendeu. "Oi", eu disse. "Meu nome é Helena Silva. Eu sou a esposa de Sérgio Silva." Houve uma pausa. Longa demais. "Você quer falar comigo?", disse a voz. Não era uma pergunta. "Sim", eu respondeu. "Você foi ao funeral dele. Você o conhecia bem. Você talvez possa me dizer quem era meu marido." Outra pausa. "Onde você está?", perguntou. Nós marcamos um encontro, um chalé pequeno perto de Campos do Jordão. Ele sugeriu. Eu precisava vir sozinha. Os filhos não deviam saber, não ainda. "Não é seguro", disse ele. Essa palavra, "seguro", me assustou mais do que qualquer coisa até aquele momento. Dirigi sozinha em uma tarde de outono. A paisagem ao meu redor era montanhosa e calma. Havia névoa entre os picos das montanhas, e tudo parecía estar em cores de cinza e verde. Eu tinha 62 anos. Nunca tinha dirigido sozinha para um lugar que não conhecía. Nunca tinha vivido com segredos. Meu marido tinha morrido, e eu estava dirigindo para encontrar um estranho que possivelmente me diria que tudo o que eu acreditava sobre minha vida havia sido uma ilusão. A estrada serpenteaba. Eu pensei em André, Marina e Lucas. O que eu iria dizer a eles depois? Qual versão da verdade eu iria contar? E estava ali tudo bem que fosse um segredo entre o senhor Cardoso e eu? Essas perguntas batiam na minha mente enquanto os quilômetros passavam. A casa era simples, uma cabana de madeira, cercada por árvores. O senhor Cardoso estava esperando na varanda. Ele era velho agora, no mínimo 70 e poucos, com cabelo branco e um rosto que parecía ter encarado muitas coisas difíceis. Ele me ofereceu chá. A cozinha era esparsa. Não havia fotos de família em lugar nenhum. Apenas livros e silêncio. Nós nos sentamos à mesa. Ele colocou as mãos ao redor da caneca de chá, mãos que tremiam levemente. "Seu marido", começou ele, "não era quem você pensava que era." "Eu sei disso", eu respondi. "Mas quem era ele realmente?" "Seu marido nasceu Miguel Santos, em Recife, em 1959. Seu pai era estivador. Morreu quando Miguel tinha 12 anos. Acidente de trabalho. Sua mãe, ela não sobreviveu muito tempo depois. Depressão, eles dizem. Ela se suicidou quando Miguel tinha 15. O menino foi morar com uma tia. Ele era inteligente, muito inteligente. Ganhou uma bolsa para a universidade. Estudou historia na USP. Era 1977. Ele tinha 18 anos e o Brasil ainda estava sob regime militar. Naquele tempo, certas pessoas da universidade eram recrutadas, discretamente, pessoas que demonstravam inteligência, lealdade, capacidade. Seu marido foi recrutado. Não pelo que você pensa. Não era a CIA, não era nada assim. Era um departamento da inteligência brasileira, um departamento que não existe oficialmente. Durante a Guerra Fria, havia muito trabalho para fazer. Espionagem industrial contra os soviéticos, contra grupos comunistas internacionais. Había suspeitas de tráfico de armas. Había líderes sindicais que podían ser agentes estrangeiros. Nós precisábamos saber. Seu marido estaba bom nisso. Era paciente, metódico, racional. Ele conseguía desaparecer en una multidão e depois moverse entre identidades como se trocasse de roupa. Os seis nomes? Cada un era para uma missão diferente. Miguel Santos, de 1983 a 1989. Ele estaba infiltrado en uma fábrica de aço no interior de São Paulo. Había suspeitas de que o líder sindical era un agente soviético. Miguel precisaba descubrir. Ele pasou como engenheiro de manutenção. Trabalhou lá durante 6 anos. Ganhou a confianza das persoas. Finalmente nós conseguimos as probas que precisábamos. Daniel Oliveira, de 1989 a 1992. Santos, Litoral. Había suspeitas de roubo de tecnología militar. Nós precisábamos prevenir. Miguel estaba lá. Ele era discreto, eficaz. Pedro Costa, de 1992 a 1995. Campinas. Había un suspeito de tráfico de armas. Alguém que podía estar vendendo equipamento militar para grupos paramilitares. Miguel o investigou. Sen violencia. Apenas información. João Ferreira, de 1995 a 1997. São Paulo. Aquela foi uma missão complicada. Había suspeitas de corrupción en un departamento de goberno. Miguel estaba lá para descubrir quen eran os culpados. Foi durante esta misión que ele coñeceu você. Nós non planexamos iso. Ele non era designado para se apaixonar, mas ele o fez. O señor Cardoso parou e tomou un gole de chá. Ele veio para nós, depois de 6 meses, e dise que quería sair. Que quería uma vida normal, que tiña coñecido uma muller e quería casar con ela, ter fillos, ser normal. Nós dixemos non. Uma vez que você está dentro, non é fácil sair. Ele coñece moitos segredos. Ele é un ativo valioso. Nós podemos non confiar en você tan facilmente. Mas ele insistiu. Ele dise que se non o deixásemos sair, ele simplesmente non voltaría. E entón perdería tudo. A operación, a confianza, tudo. Nós fixemos un acordo. Uma última misión. Un grande, algo que o colocaría para sempre fora do xogo. Aquele artigo de jornal que vocês encontraran? Aquela non era uma operación real, era uma cortina de fumaza. Nós planexamos deliberadamente para que Miguel Santos desaparecese de forma pública. Ele se tornou un homem procurado, uma ameaza fantasma. Ninguén o procuraría depois daquilo. Pedro Costa, Carlos Almeida. Esas eran identidades menores, para transiciones. Finalmente, ele se tornou Sergio Silva, o enxeñeiro que súa mai coñecía na escola. Uma vida real, uma vida que era dele. As viaxens de traballo nos primeiros anos, aquelas eran reais. Nós aínda confiábamos nele ocasionalmente. Historias a limpar, finais a atar. Mas depois dos anos 2000, ele estaba fora. Completamente fora. Nós o deixamos en paz. Ele virou seu marido verdadeiro. Eu non conseguía procesar as palabras. Elas entraban nos meus ouvidos, mas non descendían para o meu corazón. Estábamos en perigo? Preguntei. Eu, os fillos, estábamos en perigo o tempo inteiro? Non, respondeu o señor Cardoso. Seu marido traballaba en escritorio principalmente. Investigación, análise. Nunca hoube violencia. Nunca hoube perigo físico. Ele non era asasino. Apenas un homen. Que sabía como ver verdades que outras persoas non conseguían ver. Por que ele non me contou? Miña voz estaba quebrada. Depois que se aposentou, depois que tudo tiña acabado, por que non me contou? Como você diz á esposa de 30 anos que o fundamento de súa vida era unha mentira? Preguntou o señor Cardoso. Como você a olla nos ollos e diz: Tudo que você coñece sobre min é falso. Sim, ele a amaba. Mas tamén tiña medo de você. Tiña medo de perder você. Tiña medo de que você o odiaría. Eu lembrei daquela noite cando ele disse: "Sinto muito pelas mentiras". Ele estaba tentando me dicer, e eu ri e o beijei, pensando que ele estaba falando de pequenas coisas, pequenas mentiras de casamento, non de unha vida inteira de identidades falsas. Poso contar aos meus fillos? Preguntei. Conte, dise o señor Cardoso. Eles merecen saber que seu pai non era criminoso. Eles merecen saber que ele era un patriota. Que ele sacrificou tudo. Súa verdadeira identidade, súa historia, súa paz, pelo país. Que cuando finalmente foi libre para ter a vida que quería, ele a escolleu completamente. Você, seus fillos, aquele jardín, aqueles domingos. Aquilo era real. Tudo máis era traballo. Mas aquilo era verdade. Nos ficamos en silencio por un tempo longo. Unha pregunta última, eu dise. Ele sabía que estaba morrendo? Antes do ataque cardíaco, ele sabía? Sim, respondeu o señor Cardoso. Os médicos lle tiñan dado 6 meses. Tal vez un ano. Ele foi en paz, eu acho. Eu dirixí para casa con máis respostas do que jamais pensei ser posíbel encontrar. Mas unha verdade permanecía. O homen que eu amei era real, mesmo que seu nome nen sempre tivese sido. Reunir os fillos para contar foi diferente do que eu imaginaba. Eles non estaban en casa. André en seu apartamento, Marina en seu, Lucas en seu. Entón eu fui de casa en casa, como unha muller entregando más noticias en nunha serie de portas. O que era verdade. Eu estaba entregando más noticias. Eu estaba destruindo as historias que eles tiñan sobre seu propio pai. Con André primeiro. Eu sentí en súa sala de estar, cercada por seus libros de enxeñaría, e contei tudo. Seus ollos ficaron maiores e maiores en cuanto eu falaba. Cuando terminei, ele dise unha coisa. Entón, papai era espião. Algo así, respondí. Ele non era criminoso, dise André. Non, eu confirmei. Ele era un patriota. André ollou para as súas mãos. Papai era máis bravo do que eu jamais fui, dise ele finalmente. Ele escolleu o país e depois escolleu a xente. Iso leva coraxe. Con Marina foi máis difícil. Ela comezou a xorar cando eu contei. Mas non era raiva. Era unha especie de tristeza que ía máis profundo. Ele debe ter sido tan sociño, dise ela, vivendo con todos aqueles nomes, non sendo capaz de contar a verdade a ninguén. Iso debe ter sido tan solitario. Ela me abrazou e xoramos juntas. Con Lucas foi conflito primeiro, depois lentamente comprensión. Ele mentiu a xente a vida inteira, dise ele, e eu podía ouvir a raiva en súa voz. Ele o protexeu. Eu respondí, e depois mudou. Eu continuei. Nos últimos anos ele estaba en paz. Ele escolleu estar aquí, con a xente, completamente. Iso conta por algo, non é? Lucas non respondeu de inmediato, mas depois de algunhas semanas, cuando ele me visitou, ele se comportaba diferente, máis macío, máis paciente. Unha tarde, algunhas semanas depois, os fillos vieron a casa de Sergio. Nos tiñamos decidido, En uma conversa silenciosa que todos nós compreendemos, que os pasaportes precisavam ir embora. Todos, exceto dois: Miguel Santos, o nome verdadeiro, e Sergio Silva, o nome do pai. Esses dois, nós guardamos. Os outros quatro, Michael Thompson, David Clark, James Harrison, Pedro Costa, nós levaríamos para o jardim. Era uma tarde de crepúsculo. O jardim estava frio e havia um cheiro de morte e recomezo no ar. Folhas caindo, inverno vindo. Nós fizemos um pequeno fogo. Não foi uma cerimônia religiosa, apenas uma cerimônia de família. André foi primeiro. Ele segurou Daniel Oliveira na mão e falou para o fogo: "Você foi corajoso, papai. Você fez coisas difíceis. Nós vamos lembrar disso." Depois foi a vez de Marina. Ela tinha João Ferreira na mão. "Você foi inteligente", disse ela. "Você sabia como ver coisas que outras pessoas não viam. Nós herdamos disso de você." Lucas foi o último de nossos filhos. Ele segurou dois pasaportes, Pedro Costa e Carlos Almeida. "Você foi um pai", disse ele, com a voz quebrando ligeiramente. "Não importa quem você era antes. Para nós, você foi papai. E eu vou contar ao meu filho sobre você, sobre quem você foi." Então foi a minha vez. Eu segurei Carlos Almeida, o último dos nomes que não guardamos. "Você me escolheu", disse eu ao fogo. "De todas as vidas que você poderia ter tido, você me escolheu a mim. Todos os dias, escolheu ficar comigo. Eu te perdoo, eu sempre te amei. E eu te perdoo." André acendeu um fósforo. Os pasaportes pegaram fogo devagar, depois rápido. Nós ficamos todos de pé enquanto eles queimavam, azuis e vermelhos viajando para o ar em fumaça preta. Quando o fogo morreu, havia apenas cinzas. Um ano se pasou. O luto não desaparece. Isso é algo que ninguém lhe diz. Ele apenas muda forma, se torna parte de você. Como uma cicatriz velha que você sente em dias frios, mas que não dói mais. Eu ainda morava na casa. O jardim de Sergio continuava crescendo. As rosas que ele plantou há anos agora eram selvagens, indomáveis, mais bonitas do que jamais tinham sido. André começou a usar a garagem como oficina, assim como seu pai tinha feito. Ele faz peças de madeira lá agora, coisas pequenas e bonitas que ele dá de presente. Você pode ver o trazo de seu pai em cada obxeto que ele cria. Marina perdoou primeiro. Mais fácil de alguma forma. "Ele fez o melhor que pôde", disse ela quando a visitei. "Nos últimos anos, ele era tão feliz, mamãe. Tão em paz. Eu acho que ele finalmente era livre." Lucas levou mais tempo, mas depois, quando me visitou, ele me contou que tinha proposto casamento para sua namorada, Helena. "Papai teria gostado dela", disse ele. "Pensei em como eu posso criar filhos que sejam corajosos como ele foi." Que façam escolhas difíceis e depois vivam com elas em paz. Eu visitava o cemitério regularmente. Não é uma coisa religiosa exatamente. Apenas um lugar onde eu podia falar com Sergio, ou Miguel, ou qualquer nome que fosse verdadeiramente seu. Contava a ele sobre os filhos, sobre os netos que viriam, sobre como a vida continuava. Deixei uma cópia de seu pasaporte original, Miguel Santos, jovem, com aquele olhar que ainda não havia visto tudo o que veria, ao lado de uma foto do nosso casamento. "Aqui você começou", eu dizia para o ar. "E aqui você encontrou lar." Os almoços de domingo continuam. É tradição de Sergio e nós a mantemos. Às vezes convido o señor Cardoso também. Ele aceita algumas vezes. Ele come pouco e fala ainda menos, Mas há algo em seus olhos que sugere que ele está em paz. Paz porque Sérgio está em paz, e tudo o que ele sacrificou finalmente valeu a pena. Sento-me aqui, mais de um ano depois da descoberta, e me pergunto o que é verdade realmente. Identidade é uma coisa estranha. Nós pensamos que somos uma coisa, uma pessoa coesa, consistente, fixa no tempo. Mas a verdade é que todos nós somos multidões. Todos nós contamos histórias diferentes de nós mesmos, dependendo de quen está nos perguntando. Sou uma professora? Sim, mas não sou apenas uma professora. Sou uma esposa. Ou era. Sou uma mãe. Sou uma filha. Sou uma amiga. Sou uma mulher que comete erros e aprende lentamente. Meu marido era um patriota? Sim. Era um espião? De alguma forma. Era um criminoso? Dependendo de como você vê. Mas mais do que tudo isso, ele era um homem que sacrificou sua verdadeira identidade, porque acreditaba que o país precisaba dele. E depois, quando finalmente foi livre, ele escolheu ficar comigo. Eu passei muito tempo pensando no que significaba viver uma mentira. Se uma vida inteira construída sobre falsidade ainda é verdadeira se os sentimentos são reais, se as ações são sinceras. Sérgio me mentiu sobre seu nome, mas ele nunca mentiu quando me abrazaba. Ele nunca mentiu quando olhaba para seus filhos. Ele nunca mentiu quando plantaba aquele jardim ou fazia uma mesa de madeira com suas mãos. Aquelas ações eram verdadeiras. Os casamentos têm segredos. Todos têm. Talvez o seu marido tenha contas de banco que você não conhece. Talvez tenha pensamentos que nunca compartilhou. Talvez tenha uma parte de si mesmo que mantém só para si. Isso é humano. Isso é verdade. Mas há uma diferença entre ter segredos e ser um segredo. Sérgio, Miguel, qualquer que fosse seu nome, não era um segredo. Ele era real. Ele amaba de verdade. Ele perdoaba. Ele ficaba acordado à noite se um de seus filhos estaba doente. Ele me ensinaba matemática quando eu era uma professora insegura. Ele dançaba comigo na cozinha quando ninguém estaba olhando. Identidade é fluida. Verdade é o que você constrói. Você pode começar em um lugar. Recife, um menino pobre cujos pais morreram, e terminar em um lugar completamente diferente. São Paulo. Um homem em paz, cercado pela família que escolheu. Você pode viver seis vidas e ainda ser uma pessoa verdadeira. Porque no final, o que importa não é quantas identidades você teve. O que importa é de que lado do amor você ficou. Sérgio ficou do meu lado. Muitos anos depois, Júlia, a filha de Marina, a neta de Sérgio, estaba sentada na varanda comigo. Ela tinha 13 anos agora. Aquela idade em que você consegue fazer perguntas difíceis e realmente querer as respostas. "Vovó", perguntou ela. "Papai disse que vovó era espião. É verdade?" Eu olhei para ela. Para aquele rosto jovem que tinha um pouco dos traços de seu avô. E não soube exatamente como responder. "Algo assim", eu disse finalmente. "Isso é legal", disse Júlia. Eu ri. "É muito mais complicado do que legal." "Mas ele era corajoso?" "Muito corajoso." "E ele a amava?" perguntou Júlia. "Todos os dias", respondi. "Ele me amava todos os dias." Júlia pareceu satisfeita com isso. Ela segurou minha mão e nós ficamos sentadas em silêncio enquanto o sol descia sobre o horizonte. Há uma fotografia no meu quarto agora. Duas imagens, lado a lado. Uma é Miguel Santos, jovem, com aquele olhar de alguém que via segredos. A outra é Sérgio Silva, no dia do nosso casamento, com aquele sorriso macio que eu amava. Fizemos bem, não é? Eu digo para essas fotografias, como se ele pudesse responder. E quando o vento move as cortinas, eu aceito isso como resposta. Aprendi que identidade é fluida. Que verdade é o que você escolhe construir, não de onde começou. Que amor, amor verdadeiro, é uma escolha diária, não um destino fixo. Meu marido viveu com seis nomes, mas havia uma verdade que ele guardou por toda a sua vida. Uma verdade que valeu a pena guardar. Eu era amada. E nele, eu tinha encontrado alguém que escolhia me amar novamente, todos os dias, em cada vida que ele vivia. Aquilo era tudo o que eu jamais precisava saber.